Desartellado un grupo criminal dedicado ao tráfico de drogas en Boiro. A Garda Civil detivo 5 persoas e incautouse de gran cantidade de estupefacientes. Que tal, saúdos? Gonzalo Durán gana a batalla contra a anterior administración socialista da Mancomunidade pola saída de Vilanova do Xeodestino do Salnés e a súa inclusión en Mar de Santiago. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia falla en contra do organismo comarcal que recorrera o mapa de xeodestinos aprobado pola Xunta. Foi o alcalde vilanovés o que deu a coñecer hoxe a sentenza cargando contra a esquerda e a expresidenta da Mancomunidade. Pídelle a Marta Giraldez que pida desculpas. 2 semanas despois de converterse en alcalde de Outes, Francisco Calo está a ultimar a estrutura do seu novo goberno. Entre os seus principais obxectivos a curto prazo destaca a atención ás necesidades veciñais e a elaboración dos orzamentos. Vilagarcía estuda un traslado temporal dos postos do mercado ambulante de Arcebispo Lago á zona da Praza do Castro e o interior da Peixería. Trataríase dunha reestructuración que viría motivada pola reforma de Conde Vallellano e polas obras do tanque de tormentas de detrás da Praza de Abastos. A idea do goberno local é, unha vez rematados estes traballos, recolocar os postos arredor do mercado. A Xunta avanza na mellora da rede de saneamento no río Lameira, no concello de Marín. Trátase dunha actuación que conta cun investimento de máis de 3 millóns de euros e que beneficiará a unha poboación potencial de case 10.000 persoas. Está previsto que os traballos rematen a finais deste ano. E Pontevedra xa quenta motores para o arranque dunha nova edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil. A cidade ten prevista unha programación de 150 actividades para o público xeral e outras tantas para os centros escolares que se acheguen ao salón con visitas programadas. Desenvolveránse entre o 21 deste mes de marzo e o 6 de abril. Este ano a temática escollida é o cinema e o país convidado, Francia. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Detidas 5 persoas en Boiro por un presunto delito de tráfico de drogas. A investigación iniciouse tras detectar un incremento dos roubos nas inmediacións dos puntos de venda cometidos polos compradores das sustancias estupefacientes. A Operación Mansao, desenvolvida pola Garda Civil de Boiro, culminou coa detención de 5 persoas como presuntos autores de delitos contra a saúde pública e pertenza a grupo criminal. A investigación iniciouse o pasado verán tras detectar un considerable incremento de delitos contra o patrimonio cometidos polas persoas ás que se lles suministraban as drogas nas inmediacións dos puntos de venda. No transcurso do operativo, os axentes lograron identificar os compoñentes deste grupo criminal, que tomaba diversas medidas de precaución para eludir a vixilancia policial. Entre elas, o cese da actividade cando sospeitaban que podían estar sendo investigados. O líder do grupo, que conta con antecedentes por delitos similares, tan só mantiña contacto cos compradores que suministraban droga a terceiros, realizando o resto das vendas aos outros compoñentes da organización. Ademais da detención dos 5 implicados, a operación permitiu incautar máis de 90 gramos de heroína, 85 de cocaína, 10 de haxís, 4 de marihuana, así como diversos útiles para a manipulación e distribución da droga. Os axentes requisaron tamén preto de 500 euros en moeda fraccionada. A Policía Local de Pontevedra dá o alto a un conductor que circulaba co permiso suspendido e acaba denunciado por 4 motivos distintos a maiores. O home de 58 anos deu positivo na proba de alcohol, na de drogas, circulaba coa ITV caducada e sen o seguro obrigatorio. Os feitos producíronse pasado 5 deste mes cando o turismo foi localizado circulando pola avenida de Compostela. Chamou a atención dos axentes que realizou unha manobra de adiantamento seguida dunha forte aceleración que o situou por riba dos 80 km por hora, a máxima velocidade permitida nesta vía. Tras comprobar a matrícula na base de datos da DXT, descubriron que non tiña seguro obrigatorio en vigor e que contaba coa ITV caducada dende o 26 de outubro de 2024. Así, a policía parou o conductor á altura do pabillón municipal dos deportes. Tras informalo da situación, comprobaron tamén que tiña o permiso de conducir suspendido dende alo menos o 1 de xullo do ano pasado.
pasado. Finalmente realizáronse as probas de alcohol e drogas cun resultado de 0,39 e positivo en cocaína. O home foi denunciado por todos estes delitos. Viámolo en titulares. Gonzalo Durán gana a batalla contra a anterior administración socialista da Mancomunidade pola saída de Vilanova do xeodestino do Salnés e a súa inclusión en Mar de Santiago. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia falla en contra do organismo comarcal que recorrera o mapa de xeodestinos aprobado pola Xunta. Foi o alcalde vilanovés o que deu a coñecer hoxe a sentenza cargando contra a esquerda e a expresidenta da Mancomunidade. Pídelle a Marta Giraldez que pida desculpas. O asunto remontase ao ano 2022 cando o Consello da Xunta aprobaba o mapa de xeodestinos de Galicia creando o de Mar de Santiago. Nel están integrados Valga, Catoira, Pontecesures e Vilanova, o que implicaba a súa saída da estrategia turística común do Salnés. A Mancomunidade, daquela en mans do Partido Socialista, reaccionou á saída do municipio levando o tema á xustiza, presentando un recurso contencioso administrativo contra o novo mapa dos xeodestinos. Para Durán, unha persecución. Dentro del odio que destila normalmente la gente de izquierdas, porque persiguen, no es simplemente que defiendan intereses, sino que persiguen, llegaron al extremo de querer cargarse el geodestino creado de Mar de Santiago. Persecución hasta el último momento, y persecución que era motivado por Vilanova de Arousa. No le importaba que se uniesen Catoira, Valga y Pontecesures. El problema es que Mar de Santiago estaba Vilanova de Arousa. Agora, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia declara a inadmisibilidade do recurso. Faino por unha cuestión de forma porque, di a sentenza, a Mancomunidade non é competente para poder presentar un recurso en materia turística contra un acordo da Xunta, porque non é cousa do organismo comarcal a planificación turística dos concellos que o integran. Para Durán, a sentenza é clara. Creo que todos debemos respetar la sentencia y creo que todos los miembros del PSOE que votaron a favor de ir a un contencioso contra nosotros nos deben pedir disculpas. Empezando por Marta Giraldez. E continúa cargando contra ela. Marta Giraldez fue la que propició como presidenta este contencioso que perdió, a la que por encima lo que sí vamos a tener que pagar todos los consejos de Mancomunidad de Salnés son las costas, porque la Mancomunidad ha sido condenada a costas y lo pagaremos, irónicamente lo pagaremos todos. Esto es lo que ha conseguido Marta Giraldez y el espíritu del odio del PSOE. E mensaxe tamén pro actual presidente comarcal e alcalde de Ribadumia. Yo espero que el nuevo presidente no trate ya ni de apelar esto, porque sería meternos en más gastos a todos, y a partir de ahora entremos en el camino de la colaboración entre Mar de Santiago y la Mancomunidad de Salnés en vez del enfrentamiento. E conclúe Durán con esta sentenza dase carpetazo que cualificou de esperpento que leva aturando, dixo Vilanova, nos últimos 6 anos. E desestimado o recurso de apelación presentado por Suma Ribeira ante a contratación presuntamente irregular dun asesor de urbanismo no Concello, que se prorrogou anualmente a pesar dos informes desfavorables de Secretaría de Intervención. A Audiencia Provincial da Coruña confirma así a resolución emitida en agosto do pasado ano polo xulgado de Ribeira ao non observar indicios de prevaricación nesta contratación, xustificada no colapso que sufría o Servizo de Urbanismo. Dende a organización política consideran que este fallo non garante os principios de transparencia, imparcialidade, mérito e capacidade que deben rexer as contratacións públicas. Entenden que existen mecanismos legais que poderían realizarse sen moita demora para a contratación imparcial e baseada en idénticos criterios para todas as persoas. Pontevedra adxudica por fin o contrato de xestión dos residuos de competencia municipal. Finalmente, a adxudicataria foi Precero, a única empresa que presentou oferta ao concurso por 11,9 millóns de euros ao ano durante os vindeiros 20. A previsión municipal é que se poña en marcha o novo servizo entre maio e xuño deste 2025. Todos e todas temos que ser responsáveis, vale? E debemos ser responsáveis coa cidade, responsáveis co Concello e especialmente responsáveis co planeta, non? Temos a obriga de deixar un planeta mellor para os nosos fillos e para os nosos netos, non? Por lo tanto,
concepto separación, separación e separación. E se facemos separación, os residuos, de ser residuos, se poden convertir ou se deben convertir en recursos, non? Aproveitando ao máximo todas as fraccións para a súa reutilización, non? E evitar, obviamente, pois, a incineración e o vertedoiro, non? Trátase dun contrato adaptado á lei actual, o que, segundo sinalou Fernández Lores, fai que sexa pioneiro dentro da súa área, tanto a nivel galego como estatal. Unha vez iniciado o novo contrato e o seu servizo, deberá estar implementado en 6 meses. A excepción é a planta de compostaxe da Canicouva, cuxa previsión é a de estar en funcionamento no 4º ano de contrato. O novo servizo contará con 167 operarios, un 67% máis, e con 30 postos a maiores de persoal indirecto. Ademais, renovará a frota con máis de 60 vehículos novos e instalará 8 illas emerxentes de colectores no centro histórico, máis de 2.730 unidades de gran formato e case 2.000 contedores máis pequenos. Tamén ampliará ata os 100 o número de módulos de compostaxe comunitaria, reforzarase a compostaxe individual no rural e reforzarase o sistema de recollida de lixo, sobre todo no centro histórico durante o verán. 2 semanas despois de converterse en alcalde de Outes, Francisco Calo está a ultimar a estrutura do novo goberno. Entre os seus principais obxectivos, a curto prazo, destaca a atención ás necesidades veciñais e a elaboración dos orzamentos. Hai apenas 15 días, Francisco Calo convertíase no novo alcalde de Outes tras prosperar a moción de censura contra o seu antecesor Manuel González. Dende entón, a prioridade do novo rexedor foi poñerse o día das principais necesidades do concello a través da toma de contacto con todo o persoal municipal. Tamén está a traballar intensamente no reparto das áreas do novo goberno, a piques de pecharse que se fará público nos próximos días. Os primeiros días están sendo dun traballo moi intenso, o sea, de sol a sol. O prioritario ahora mismo é subirse a un barco que estaba en marcha e detectar, primeiro de nada, esas carencias, as deficiencias, tomar contacto con todo o persoal e funcionarios do noso concello. É fundamental ter contacto con eles para poder levar o día a día e as cousas necesarias prioritarias do noso concello adiante. Esa foi as primeiras tarefas que nos marcamos como meta. Xa fixemos algún apunte con respecto a iso, que, en canto á confirmación de goberno, que marcábamos un plazo de máximo de 30 días para poñer todo a andar. Estamos a piques de cerrar, non nos falta moito. En breve teremos noticias de configuración definitiva do noso goberno. Unha vez conformado o Executivo, un dos principais obxectivos a curto prazo será dar resposta ás demandas dos veciños, para o que é preciso contar cun orzamento adaptado ás necesidades do municipio. O que estamos priorizando localizar as necesidades por os veciños e veciñas de Outes, sobre todo as necesidades, e a partir de aí tamén estamos co presuposto, co orzamento que temos aí pendentes de sacar, e a partir de aí, con esas dúas cuestións en marcha, despegaremos. Primeiro necesidades, logo, desde logo, o prioritario é ter uns orzamentos para poder enfrontarse a todas esas problemáticas que os veciños nos están demandando. Están sendo moitísimas, nestes días están sendo, de feito, moi intensos por esas circunstancias. E o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, valora de xeito moi positivo a xuntanza de traballo mantida co presidente de Portos de Galicia, con José Antonio Álvarez. Na reunión abordáronse diferentes temas de interese para o municipio, sendo un dos máis importantes a proposta definitiva para a reversión pro concello de terreos con escaso uso portuario. Na xuntanza mantida hai uns días co presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, abordáronse diferentes temas de interese para o municipio. Se cadra, un dos máis importantes foi avaliar a proposta definitiva para a reversión dos terreos declarados innecesarios para a actividade portuaria no municipio, como é o caso dos xardíns do Paseo da Ribeira e a dársena de Setefogas. Vense falando, como comentaba, nos últimos anos do que ten que ver cos xardíns do Paseo da Ribeira, con esa intención de Portos de ceder ao Consello eses terreos, os cales a día de hoxe de facto xa son municipais. Facemos un traballo de mantemento nós e todo o que ten que ver co seu estado é competencia municipal e os fondos son municipais os que se destinan ao mantemento de toda esa zona. Hai outras zonas que
nós e corporacións anteriores tamén veñen manifestando que son o que poderían ser de moito interese para a veciñanza, para buscar usos variados pero moi demandados. Falamos de zonas de aparcamento, falamos de novas zonas de ocio infantil, etcétera. Neste sentido, o espacio ao carón do auditorio municipal, que a día de hoxe non ten ningún tipo de uso, que ademais está nun estado francamente mellorable, incluso dando un punto de vista estético. Eu creo que podría ser unha boa noticia, non acadar esa reversión, esa sesión, calquera outra fórmula que nos permitira actuar sobre ese terreo, poñelo a disposición dos veciños e veciñas, porque o certo é que a día de hoxe pasan os anos, non ten máis uso que servir como un aparcamento, en todo caso, os días que non chove, ou incluso peor, servir como punto de acumular residuos, non? No encontro de traballo tamén se analizaron diversas actuacións de mellora e mantemento aínda pendentes neste porto, como é o caso da pavimentación dos firmes e a mellora da sinalización, así como a renovación das luminarias do peirao por LED, con sistema de control telemático, cun investimento de preto de 106.000 euros. Bueno, seguimos a volta co mercado ambulante en Vilagarcía. Agora o Concello estudo o traslado temporal dos postos que hai en Arcebispo Lago á zona da Praza do Castro e o interior da Peixería. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Vilagarcía estuda un traslado temporal dos postos do mercado ambulante de Arcebispo Lago á zona da Praza do Castro e o interior da Peixería. Trataríase dunha reestructuración que vería motivada pola reforma de Conde Vallellano e polas obras do tanque de tormentas detrás da Praza de Abastos. A idea do goberno local é, unha vez rematados eses traballos, recolocar os postos arredor do mercado. O asunto tratouse na Mesa Local do Comercio, que volverá a reunirse dentro de 2 semanas. Vilagarcía segue a voltas co seu mercado ambulante. Agora o Concello estuda un traslado temporal dos postos que se montan por Arcebispo Lago polo inminente inicio das obras en Conde Vallellano. O seu destino parece que volver á zona da Praza do Castro e mesmo interior da Peixería. Volver ao entorno do Castro ou incluso, por que non, utilizar a Praza da Peixería. A Praza da Peixería naceu como mercado. Choca que algo que naceu como mercado e que está un minuto camiñando do actual mercado e da Praza de Verdura que non se lle este dando uso. Pero Rabella matiza que esta sería unha reestructuración temporal porque a opción que barallan é o traslado definitivo á contorna da Praza de Abastos. Ali dase outra circunstancia que impide xa ese traslado, as obras do tanque de tormentas no río do Con. En Vilagarcía se está a realizar unha obra moi importante por parte da Xunta de Galicia de saneamento que dura 2 anos e pico, que está condicionando e creando trastornos na cidade, pero bueno, é unha obra necesaria e importante, como decíamos, e nos comunican dende esa obra que este entorno donde definitivamente trasladaremos a esta parte dos ambulantes de Arcebispo Lago, nas próximas semanas tamén vai ter que sufrir un peche, non nos din todavía de canto tempo nin cando. Con todo, esta non é a opción favorita dos vendedores ambulantes. Carou reunirase en breve con eles porque quizáis a semana que ven xa non poderán estar en Arcebispo Lago. Evidentemente tamén nos reunimos cos ambulantes para intentar buscar ese equilibrio. Choca un pouco que por un lado se diga que queren estar no entorno da plaza e que por outro lado falemos de Arcebispo Lago e camiñar hacia Castelao Praza de Galicia, iso é alonsarse. O que vamos a facernos é esta proposta de que vayan ao meollo, que é o que é un parking pegado á Praza da Verdura, que é unha zona histórica do mercado de Vilagarcía. O asunto foi tratado este luns á tarde na Mesa Local do Comercio, onde non están representados os ambulantes. Este órgano consultivo volverá a reunirse dentro de 15 días para seguir definindo o futuro da feira dos martes e sábados en Vilagarcía.
O Concello de Pontevedra ve con bos ollos o proxecto da Xunta para converter o actual complexo de Cernadiñas Novas en Santo André de Xeve no primeiro centro de alto rendemento deportivo de Galicia. Onte o Consello do Goberno galego declaraba o interese autonómico do proxecto, o que destinará 30 millóns de euros. Esta mañá o alcalde da cidade anunciaba a súa intención de solicitar un encontro coa Xunta para evitar duplicidades entre esa instalación e outras que ten proxectadas o Goberno local, como o Pabillón da Parda. A Xunta de Galicia escolle o complexo de Cernadiñas Novas na parroquia pontevedresa de Santo André de Xeve para instalar o primeiro centro de alto rendemento deportivo da comunidade. Destinará máis de 30 millóns de euros a este proxecto, que onte foi declarado de interese autonómico polo Goberno galego. Co que buscamos ampliar as instalacións deportivas, dar cabida a máis disciplinas e máis deportistas, garantir que ningún profesional se teña que ir fora de Galicia para asegurarse o seu futuro por falta de infraestructuras asitadas ou atraer deportistas de toda España para que desenvolvan a súa carreira dende Galicia. A previsión é poder comenzar as obras durante finais do 26 ou seguramente durante o ano 27. Este centro de alto rendemento sería o terceiro de todo o Estado, cunha superficie duns 120.000 metros cadrados. Nun módulo cuberto acollerá equipamentos para deportes como badminton, ximnasia, deportes de combate, baile deportivo, escalada, esgrima ou atletismo. No exterior están programados circuitos para BMX, BTT ou skate. En definitiva, se trata de consolidar a Galicia como un referente na práctica deportiva nacional e internacional e darlle aos deportistas as mellores ferramentas para desenvolver a súa carreira. Non esquezamos que o deporte é unha das melloras embaixadoras da marca Galicia por toda España e por todo o mundo. A intención é que esta instalación estea integrada co Centro Galego de Tecnificación Deportiva situado en pleno centro de Pontevedra, algo que ten sentido pro Concello, que ve con bos ollos a decisión do Goberno galego. Tiñamos un problema porque tiñamos alto rendimento sin ter centro de alto rendimento. Había moitos deportistas de alto rendimento que estaban no centro de tecnificación. Eu creo que concentrar o alto rendimento en Pontevedra ten sentido e, polo tanto, para min é unha boa idea. Fernández Lores explicou que agarda manter unha reunión co Goberno da Xunta para coordinar a colaboración, tamén para traballar xuntos de cara a evitar duplicidades entre esta instalación e outras que ten proxectadas o Goberno municipal, como o novo Pabillón da Parda. Estaba previsto que esta infraestrutura acollera disciplinas como escalada e ximnasia. Temos que coordinar certas cousas porque, ao mellor, eu non teño que buscar alternativas para un deporte cando ese deporte, ao mellor, vai a estar xa no centro de alto rendimento, se vai haber instalacións. Eu non quero duplicar instalacións porque son carísimas, son específicas. Pensábamos na Parda meter, obviamente, gimnasia e escalada. Se eles van meter escalada, que é unha inversión moi potente para un número moi determinado de deportistas, pois nós non imos a facer escalada. Dende a Xunta explican que a aposta por este ambicioso proxecto ven dada polo incremento do alto nivel deportivo en Galicia, que se multiplicou case por 5 dende o 2011, pasando de 300 a 1.500 deportistas. Estamos en Marín, a Xunta avanza na mellora da rede de saneamento no río Lameira. Trátase dunha actuación que conta cun investimento de máis de 3 millóns de euros e que beneficiará a unha poboación potencial de case 10.000 persoas. Está previsto que os traballos rematen a finais deste ano. Hoxe visitou a zona a conselleira de Medio Ambiente. A Xunta avanza nas obras para a mellora da rede de saneamento da contorna do río Lameira ao seu paso por Marín. Unha actuación na que se investirán máis de 3 millóns de euros e que beneficiará a unha poboación potencial de case 10.000 persoas. Mellorar a calidade da vida dos cidadáns e para melloralo temos que actuar. E esas actuacións é un saneamento onde teñamos separadas, pois a parte de pluviais do que non son pluviais. Unha gran obra facendo esa corrección de acometidas, facendo esas separacións de pluviais, analizando o que é a zona e despois xa proxectando tamén o que é o futuro en sí. A previsión é que se remate a finais deste ano. Agora os traballos céntranse na renovación do colector xeral do Lameira, unha das pezas clave para o funcionamento de toda a rede municipal. Aquí captanse os caudais dunha importante parte do núcleo urbano e desemboca finalmente no bombeo do río. Tamén se trata de humanizar e, polo tanto, isto non pode ser un colector solo con outra serie de obras, senón que temos un río, os ríos son vida
a xente necesita disfrutar dos mesmos e facer esa senda aberta, peatonal, para que os veciños poidan disfrutar por enriba deses colectores que tamén lle darán pois ese servicio. As obras prevén tamén a construción dun novo depósito de retención que actuará como elemento regulador dos caudais de pluviais que chegan á estación depuradora de augas residuais municipal. Sei que son obras non exentas de dificultade e sei que son obras que ainda lles queda período de execución, pero en definitiva creo que estamos na boa senda, nunca mellor dito. Creo que esta zona vai gañar moitísimo, medioambientalmente por suposto, desde o punto de vista de saneamento tamén, pero tamén desde o punto de vista deste espacio que se vai poñer en valor e que sin dúbida ao final pois creo que vai a ser importante. Esta é unha das dúas actuacións principais incluídas no proxecto que está a executar Augas de Galicia, co fin de mellorar o colector actual de 1.600 metros cadrados, dende a súa orixe na PO 313 ata a Ponte Zapal e retíralo do leito do río. E o presidente da Deputación da Coruña mantivo unha xuntanza coa conselleira de Política Social para presentarlle o novo modelo de residencias públicas que a Administración Provincial está a poñer en marcha con proxectos piloto nos concellos das Pontes, Rianxo e Ordes. Trátase dun modelo innovador que aposta por centros de menor capacidade cunha atención máis personalizada, o uso de novas tecnoloxías e a convivencia interxeneracional. A conselleira Fabiola García amosou a total colaboración do seu departamento con este proxecto, tanto no que respecta á tramitación administrativa como ao mantemento dos centros, posto que a Xunta habilitará prazas concertadas nas residencias provinciais. O primeiro dos centros abrirase nas Pontes, onde se testará este novo modelo con espazos e actividades abertos á comunidade para fomentar a convivencia entre distintas xeracións. Pontevedra xa quenta os motores pro arranque dunha nova edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil. A cidade ten prevista unha programación de 150 actividades pro público xeral e outras tantas pros centros escolares que se acheguen ao salón con visitas programadas. Desenvolveránse entre o 21 deste mes de marzo e o 6 de abril. Este ano a temática escollida é o cinema e o país convidado Francia. Medra o salón tanto que xa non nos cabe no Pazo da Cultura. E iso é porque este ano tivemos que facer moitos esforzos para completar un programa tan chulo como este. Recomendaría así de entrada que se lea o programa, que se mire con acougo o web, porque é prácticamente imposible resumir estes 14 espectáculos que temos aquí en estrea absoluta, boa parte deles deseñados para as nenas e os nenos que van visitar o salón. Pero ademais sei que tamén hai moita presenza de Franza e da Bretaña, coas súas linguas, coas súas literaturas, coas súas culturas, con actividades moitas veces deseñadas especificamente para o salón. Nesta edición, o Salón do Libro reforza as actividades pros bebés moi demandadas polo público e recupera as propostas pro público adulto. Así haberá obradoiros, contacontos, obras de teatro, espectáculos de maxia e concertos, entre outras moitas propostas. Pro público máis adulto celebrarase os faladoiros VIP con diferentes autores e mesmo unha cata de viños franceses. Neste caso serán no Mercado, no Verbena Bar ou no Pazo de Mugartegui. En toda a programación, a cultura e literatura francesa e bretoa estarán moi presentes no programa, así como as colaboracións con diferentes entidades, agrupacións musicais, locais e centros de ensaio. En concreto, haberá 37 centros educativos colaboradores co salón. A organización aposta tamén por un evento máis accesible e inclusivo, con medidas como a lingua de signos nos espectáculos de inauguración e clausura que se celebrarán no auditorio do Pazo da Cultura. Información e libros en braille, pictogramas, auriculares de reducción de ruido, un espazo tranquilo e unha sala de lactación. Ademais, o día 2 de abril, que se celebra o Día do Libro Infantil, o salón acollerá o fallo dos premios Lazarillo, que por primeira vez se celebra fora do circuito Madrid-Barcelona.
E a Sala de Exposicións do Centro Cultural Lustre Rivas en Ribeira acolle a segunda mostra de Mulleres Creadoras. A exposición inaugurada a pasada semana con motivo do 8M poderá visitarse ao longo de todo este mes de marzo. Está formada por unha escolma de obras, sobre todo pinturas e algunha escultura, elaboradas por artistas locais tanto profesionais como afeccionadas. Con esta exposición despedimos hoxe o tempo das novas, pero de contado aquí en Canal Rías Baixas o programa Falemos.